Ola, moi boas a todas, a todos. Hoxe vou comentar unha cousa que me pareceu interesante nunha aula que tiven xa hai tempo, porque agora estou na escola de idiomas, mas antes tiven por institutos tamén, non? Preguntoume un rapaz nunha das aulas para que serve a literatura. Pode ser unha pregunta ben interesante, ben curiosa, non? Eu non tiña tempo suficiente, expliquei moi por cima, mas algo que debemos comprender, non? Existe o que é chamado de historia hoxe en día, o que entendemos por historia. A historia que é a interpretación dos factos históricos asumindo moitas veces determinados puntos de vista e moito poucas veces desde unha neutralidade, non? Por iso é unha cousa frecuente e algo comentado, non? Iso de que os gañadores escreven a historia. A idea de que a historia se conforma en base a un discurso formulado por unhas persoas que de alguna forma saen vitoriosas durante determinadas batallas e iso dá lugar pois, a un discurso histórico, a historia. Mas antigamente a historia non era concebida como hoxe en día. Está o que chamamos de historia e há o que chamamos de historia. Esa parte de historia sería o que podemos referir como unha parte máis ben ficcional, por así chamarlle, non? E por así chamala ficcional, en que sentido? En que sentido, non? Ficcional no sentido de que chegan até nós certos detalles de batallas tipo pois non sei, que un exército super numeroso perdeu enfrentando un que era super pequeno e que houve determinados guerreiros con nomes coñecidos que conseguiran derrotar un inmenso número de soldados inimigos, cousas bastante imposibles, non? Inverosímiles, imposibles de se conceber na realidade, non? E non só iso, tamén, pois, o que chamamos de lendas, o que chamamos, pois, de contos, esa parte é a historia, non? A historia sempre estivo misturada con historia e historia. Nese sentido, pensei, pois, a literatura, en certa medida, é algo similar á historia, non? É unha especie de discurso que podemos, pois, de alguna forma, situar cronolóxicamente, igual que a historia, non? Existen correntes literarias, entón a literatura flúe dentro deses termos literarios de forma tal que poderíamos falar de certa forma pois, de historia que se comunica a través dunha linguaxe non exactamente igual a da historia, mas que sí que pode conter certos factos que poden ser tanto reais como irreais. Entón, pois, de alguna forma, a literatura é historia no sentido de historia, no sentido en que podemos trazar unha liña temporal que se compón pois, por esas criazóns que chamamos de literarias e de alguna forma iso crea como unha especie de historia paralela non real no sentido en que non pretendemos interpretar unha realidade contar uns acontecimentos reais, mas un discurso que utiliza determinados recursos estilísticos que nos permite, de alguna forma, comunicar unha realidade que ás veces pode ser pois, factos reais, outras veces pois, pode ser simplemente un discurso inventado pola autora ou polo autor, especificamente. Entón, eu concibo deste xeito a literatura. A literatura é como esa historia non de factos, de tentar pois, explicar factos reais, mas dunha historia diferente, unha historia,
unha forma de transmitir certos valores, certas, por veces tamén, historias cousas que lle aconteceran á poeta ou ao poeta, porque en certa medida a xente que escreve, neste caso dixen poeta como pode ser tamén narrador, ou pode ser pois dramaturga ou dramaturgo, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, falamos de literatura, eu cando penso en literatura penso en poesía porque é o primeiro, non? O primeiro que aparece é a poesía pois de alguma forma transfórmase noutras formas textuais. Entón, para min, pois, é un pouco iso, non? É a capacidade de transmitir certas emocións, certos sentimentos da persoa que escreve, certos valores que acha imprescindíveis, que pretende transmitir, ou que pretende, de alguma forma, guardar, non? Preservar no tempo. Entón, en definitiva, así é como eu vexo a literatura, e esa era unha forma de comentalo, non? De expresar por que é importante a literatura. A literatura é importante porque é parte da nosa historia, en certa medida. Se a historia é importante, porque non debemos caer nela de novo, a literatura tamén nos permite algún tipo de discurso similar, non? A literatura, igual que a historia, é cíclica, pasamos por certos motivos vitais, certas cousas que, de alguma forma, pois, xerazón após xerazón en determinados momentos se repeten, como pode ser, pois non sei, o pasar do tempo, ese tempus fugit, o carpe diem, todo este tipo de cousas repétense ao longo da historia e repétense, pois iso, mesmo consecutivamente, algo que está sempre aí, non? Mas há certas cousas que aparecen en determinados momentos, igual que agora mesmo, pois, podemos estar pois nos momentos de crise económica, en que pois, as persoas que escreven tenten de alguma forma pois deixar esas marcas, non? Ese malestar social, este tipo de cousas que acontecen, non? Igual que, non sei, pois por exemplos, temos por Pilar Pallarés o libro que temos por aquí, Tempo Fósil, sai do revés, mas o caso é o mesmo. Tempo Fósil ten esa carga, non? Esa perda da casa familiar, esa perda un pouco da familia, un pouco como saen esas lembranzas de novo, outra vez, cando notas que algo se vai, está a desaparecer diante de ti, que se está a evaporar. Entón, é un pouco esa negatividade, non? Que pode aparecer neste libro, en certa medida. Tamén temos este outro libro de aquí, que é de Alfredo Ferreiro Salgueiro, Teoría das ruínas, foi publicado en Portugal. Tamén ten esa parte, ese peso, non? Esa forma, ese negativismo de fondo. E non só iso, tamén poderíamos falar da fe do converso, do noso señor Mario Herrero, que tamén ten así, pois, esa parte escura. E como isto, pois, poderíamos achar moitos máis libros. A ver, sempre hai algunha fórmula que segue sentidos contrarios, non? Que pode ser a tentativa do positivismo. Pois nese caso teríamos, por exemplo, o de Manuel de Miragaia, non? O sentido do infinito, que é esa tentativa de mostrar que o cíclico da vida, non? É como hai que manter a esperanza, esa fórmula que é un pouco, pois, alongar o negativo, non? Sempre há detrás do negativo algo positivo, sempre temos de buscar algo positivo. Bon, non quero enredar moito máis, mas a idea está un pouco aí. A literatura, tamén como a historia, ten uns ciclos, igual que a moda, igual que moitísimas outras cousas, e acho que é ben interesante, de alguma forma, relacionar isto, que o alumnado comprenda a importancia que ten, non? E non só
a importancia que ten a nivel da nosa historia, non? De todas esas correntes literarias que se van criando, que se van conectando unhas con outras, que se solapan por veces, que é super interesante, que é unha cousa que tamén é e debe ser estudada, non? Senón que tamén há outra cousa importante, fundamental da literatura, non? Que a literatura é expresión pura, é a expresión da persoa. A persoa expresase a través da literatura e non só é manter, como dicía antes, tentar facer que uns valores se manteñan co pasar do tempo, senón que tamén há máis algo, non? Que é a necesidade da persoa para se expresar, para botar fora cousas que non conseguiría botar falando con un colega ou con unha colega. A literatura o que ten ese valor, de alguma forma, de sanación, ese valor terapéutico, poderíamos dicer. Para min, polo menos, como persoa que escreve de vez en cando, pois, para min é imposible conceber a idea de viver sen escrever. Penso que non só é unha práctica diaria saudável, senón que tentar expresar e botar fora eses sentimentos, esas sensazóns e transformalos nalgo, por así dicelo, arte, non? Porque eu considero que ao final é arte, igual que unha persoa que pinta un cuadro, non? Pode transmitir a través das pinceladas, a través dos movimentos da mao, no lenzo pode transmitir pois sensazóns, pode emocionar, pois do mesmo xeito quen escreve ou mesmo quen canta, non? A historia que transmite os sentimentos demais pode emocionar, pode facer que outras persoas se identifiquen. Entón, eu penso que ao final iso é arte, non? Tamén a arte era concebida como algo mimético, como a imitatio e todo isto, mas ao final eu penso que máis do que imitatio, en certo sentido, nós recebemos parte do que lemos, é dicir, nós lemos sobre autoras e autores e parte diso vai para nós de alguma forma. Ainda que non sexa algo palpável, visível ou apreciável nun comezo, iso de alguma forma moitas veces acaba por nos influenciar. Penso que en certa medida non é copiar exactamente, non é imitar, mas é de alguma forma adquirir fórmulas de traballar coa palabra. E iso estamos gañando cando estamos a ler. Bon, pois penso que máis ou menos é o que quería comentar neste vídeo. O importantísima que é a literatura como transmitir información, como transmitir sentimento, como facer historia. Poderíase alongar un pouco máis, pondo máis exemplos e demais, mas penso que é algo que máis ou menos, por menos eu penso que fica claro, e tamén non quero facer moito máis longo este vídeo, así que espero que achedes este pequeno vídeo interesante e que, pois, se algunha vez acontece de que vos chega unha pregunta semellante que me chegou a min, pois teñades certas ideas de como responder, non? Como transmitir o que é a literatura, que ao final é algo imprescindível, necesario, sobre todo en épocas complicadas, como a que estamos a viver. E entón, pois, deixo-vos por aquí. Grande abrazo a todas e a todos. Vémonos no próximo vídeo.